teño a honra de presentarvos esta coletánea de recitados en honor a Carballo Calero, polo Día das Letras Galegas que este ano se lle dedica. Fico moito agradecida á Diputación, a todos vos que participastes desinteresadamente e a Monse que nos axudou. Só quero dicir que a figura de Carballo Caleiro quizás sexa a máis sobresaínte de todas as figuras da segunda mitade do século XX en Galiza. Sentíndonos orgullosos del, sentímonos orgullosos de ser galegos. Foi un home serio, independente, libre e caracterizado pola súa rigurosidade nas investigacións. Ten moita obra, pero iso xa vos conta Monse, que é máis especialista do que eu nesta inmenso personaxe. Moito obrigada a todos. O Día das Letras Galegas é unha celebración instituída en 1963 pola Real Academia Galega para homenaxear aquelas persoas que destacasen pola súa creación literaria en idioma galego ou pola defensa da dita lingua. Este ano, 2020, a persoa homenaxeada e merecedora do recoñecemento de todas e todos os galegos é Carballo Calero. Ricardo Carballo Calero naceu no 1910 en Ferrol e finou en Santiago de Compostela no ano 1990. Foi o primeiro docente na Universidade de Santiago das materias de lingua e literatura galega. Tamén, en 1972, se convertía no primeiro catedrático nesta rama. A súa trayectoria vital está íntimamente ligada ao galeguismo. En Compostela, durante a época de estudante, entrou en contacto co Seminario de Estudos Galegos do que foi membro. A guerra sorprendeu no Madrid e unha vez terminada, o escritor regresou en 1941 á súa cidade. Entre 1950 e 1965 exerceu como profesor e director no Colexio Fingoi de Lugo, escollido por don Antonio Fernández para pôr en marcha un colexio que se abría a unha renovación pedagóxica vanguardista. Paralelamente ao seu labor docente, desenvolveu nestes anos un importantísimo traballo investigador iniciado coa súa tese de doutorado Aportaciones a la literatura gallega contemporánea, que tivo como froito máis valioso a publicación en 1963 da Historia da literatura galega contemporánea. Como filólogo está considerado o gran pensador do reintegracionismo. A súa creación literaria abarca a poesía, a narrativa, o ensaio, o teatro, sumando unha vintena de publicacións. Escritor profundo, brillante, foi ademais un poeta de singular voz. A súa obra demarcou un territorio aparte relacionado con algunhas das vías da poesía galega do seu tempo, pero con ángulos persoais. Sen dúbida, un persoeiro maiúsculas para a cultura galega. Convídovos agora a que escoitedes o seu legado poético da man de voces moi comprometidas coa cultura galega. No Líbano non hai cedros do Líbano. No Líbano non hai cedros do Líbano, hainos nalgúns versículos da Biblia, hainos nos parques de inúmeras cidades de Occidente. O pasado agrillóanos, as cousas mudan, as palabras fican. Palabras enganosas, fantasmas, léxicamente véstennos. O tempo trocou en falsos os nomes verdadeiros e a historia é un combate de mortos. As bandeiras que a morte nos conducen hai tempo que perderon a memoria do pobo que simbolizaban. No Líbano non hai cedros do Líbano. Mentimos ao falarmos, batallamos por damas que deixaron de estar vivas por patrias que trocaran os seus mapas. No Líbano non hai cedros do Líbano, non existe presente. O pasado réxenos. Non hai cedros do Líbano no Líbano. Empregamos a fala de Salomón nos tempos de Samir. Saudade dunha voz. Así cantaba ela. Polo meu corazón pasa tan fugitivo o seu cantar que a lembranza non o poda pensar. Así cantaba ela, con aquela voz que era mollo de flores, mollado na auga morna da tristeza. Que cabelos, que van,
Que beixos tiña e dos quezo. Somente a súa voz morta fica no cada leito do meu peito, acesa. Perdéronse os ollos e o cabelo e o van. Ficoume só a súa voz, o eco da súa voz, sen verba, sen contido. O seu cantar, que cantar era? Polo meu corazón pasa como unha maina bris de outono, remexendo coas asas arboreda. Como canta esa bris, así cantaba ela, así era a súa voz. Aquela voz que feixe de estrelas esparecidas polo ceo da dor. Pretexto imperfecto, 1980. Oh, a justa harmonia daquela aperta nossa, rítmica silenciosa, matemática pura, compassada perfeita. Beizos eran sorrisos, ollos eran olladas, pero todos uns aos outros, sen achegarse a rentes, todos serenidades. Oh, aperta, serena, geometría, justeza, cheia, redonda, donda, sen ocos, sen arestas. O ser e o deber ser, o real e o ideal. Hegel na nossa pereta. 5 duros pagábamos de aluguer. Era un terceiro andar ben folgado. Pola parte de atrás daba para o Campiño e por diante para San Francisco. No segundo vivía a miña tía avoa. Tiña unha peza cheia de paxaros disecados que só abría os días de festa para que os nenos disfrutásemos dela. Aínda vivía miña mae e todos os meus irmáns vivían e enfrente traballaba o señor Pedro, o tanoeiro, e a grande tenda de efectos navais mantiña o seu trafego. Na casa tiñamos pombas e, por suposto, un grande gato mouro. E o meu pai aínda era novo e no mar do mundo cada día descubría eu unha illa, un prazer. Dormida, feita callo, río ou lúa, fora de ti, pálida voz da terra, beizo de mármore que escuro anhelo cala, non ouso achegar mans que tremen, a rúa erma, saudade do teu corpo, baixo as pestanas non sei que cabalga, que perfección de santos e carreiros, que bois con cornos de laurel ornados, con pardas mozas nas lombas florecidas, ou nada, ou só o negro soño, esquecemento, dos fondos pozos, sen eco e sen chegada. A miña boca que articula agora un monológico silencio é aquela que sabía dialogar consoante a gramática perdida? Nen apego me fuca o que onte fun, nen o que onte rixía o meu falar e o concertaba con o falar seu. Nacín xa vello, neste banco ao sol, e aquel que outrora fun morreu en min, e sinto como un outro que non herdei, pois nada teño del. Mocidade non tiven, son un vello de poucos anos que nacín así.
Apócrifa é a historia con que algúns me encadean as alegres tristezas de un pasado de harmonioso furor primaveral. Sentado neste banco, tan só espero que de min mesmo brote o sono. Aquela moza que se detén perante min, tal vez onte ao meu lado se sentaba, estórbame hoxe, e a seguir convídoa a súa vida, pois fúrtame o sol. Na area, para min, alguén cravou o parasol, e a súa sombra puxo a hamaca para min, o mundo Egipto, flabelo e trono. Eu, faraón. No meu reino de ausencia, ausente impero. Esquecido de min é o mundo, ambos somos un, como o corpo e a alma. Todo non cobizado é fácil para min. Secretos pensamentos me arrodean, como escravas despidas, que non ousan de filintar de ajorcas, e se esfuman virges ideas no meu puro harén. Sobre ningún impero e reino en todo, e o mundo é a cuala, e eu aquel, e somos el e eu os únicos, e os tres un, e a unidade é un intre, tres. Esquecida vivía do meu corpo. Unha pobre muller cunha filla de 25 anos que ten a súa vez unha filla de 3 e vive longe. Unha muller já ben madura, unha muller abandonada por o marido, sen recursos, sen estudos, que tivo que empregarse nunha oficina para un traballo rotineiro hai moitos anos já. E así vive entre compañeiros indiferentes, apresados, descontentes, descontente, apresada, indiferente, vestidas sen coidado, penteadas sen esmero, sen horizonte, só, sen ilusión, e apareceste, ti. Verdor. Está de primavera verde choiva, fremosa e aceda como un froito verde, como unha nena de 14 anos. Cae sobre as cabeleiras, sobre as flores das ervas novas, das rapazas verdes, e entre as súas coxas, entre os seus cobardes peitos, esvara en regatos gaiosos. Nas verdes árbores de verderol, o verderol canta, e o ceo é verde alén do ir non maduro. Verdes os vellos son cabo das mozas que pechan baixo o beizo os verdes ollos e se arreguizan baixo as verdes faldas. Verde limón, verde erva, verde berza, verde mar, verde amor, verde esperanza, baixo a choiva como unha bailarina de verde falda, pel de uva e a esmeralda da terra, húmeda, brilla verdemente. Eu son Xiña Fernández Puentes, antiga alumna de don Ricardo Carballo, e vou vos cantar unha canción que el nos ensinou e a min quedoume gravada no meu corazón porque cando ela cantaba emocionábase moito. Chámase Que me dera en Lobeira e dice así: Que me dera en Lobeira, que en Lobeira me dera, que me dera en Lobeira, Lobeiriña, miña terra. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la. En lo alto del bosque está mi eremitorio. En lo alto del bosque está mi eremitorio. Llegaste cuando el cielo de otoño auguraba nieve. Un camino perdido te conducirá a mí. El invierno nevó fuera mientras dentro calentaba el gozoso verano. Quedaste prisionera. La nieve borró los caminos. No sabrías regresar. Te tendré a mi lado mientras el invierno reine. Sé que te marcharás en la primavera cuando el deshielo abra de nuevo las veredas, pero tengo la esperanza de que no te veré marchar. Soy ya muy viejo y moriré antes de que puedas cruzar el umbral.
Me cerrarás los ojos con tus suaves manos y cuando el sol endurezca la tierra te irás sobre tus pies ligeros como las horas. Pero yo no te veré marchar, durmiendo para siempre con los ojos cerrados, soñando que aún estás, que estás siempre cerca de mí en el alto del bosque en mi eremitorio, mientras fuera cae día tras día, año tras año, vida tras vida, eternamente la nieve, que borró los caminos y te impide partir. María Silencio, cabeleira de chuvia, ollos de néboa, María Silencio esfarrapada a espreita, sempre agardando pola noite as barcas. A túa anguria fala con olladas. María noturna, no peirán que esperas? Polo día non vives? Naces cada solpor, cais da primeira estrela? María Silencio, eu roubaría no ceo a estrela de mel, na auga a estrela de prata, pra che mercar a fala. Se queres ulir flores, dareiche a flor da lúa. María do mar, que barca agardas? María Silencio, voz dormida, fala. A que afogado esperas, María da sombriza esperanza? María Silencio, agardas a túa voz? As ondas do mar levado roubaroncha? De chuvia e vento vestida, María Silencio, calada. Unha améndoa de pedra, e ti, corazón de ela. O berce do universo, mais nil o fillo experto. O límite do oco, mais nil o infindo enchouso. Xeometría da elipse, mais nela o home vive. Ventre en xebre da nai, o eterno agromará. Bouta de inferno e ceo, ti ascendendo e descendo. A ti coroa e libro, o vasalo, o discípulo. Iris de paz promesa, doce cerne da améndoa. Corazón en degoiro, ti dentro dil, Pantocrator. Flautista. En Loki estaño una flauta, en Sanssouci. Así consuela su nostalgia Ptolomeo. Frederick también. Estrujadora Alejandría, severa Potsdam. Es melancólico ser rey, leyendo a Cthulhu o a Voltaire. Cercano a la orilla de Libia o a la llanura central de Europa, el Oleté. Pensando en legionarios o cosacos, mariposa nostálgica, chupa la miel de la triste flor de la flauta, combándose bajo el clav o el tricornio. La nostálgica cabeza colgada del más allá. No importa estar borracho y pellizcar la grupa de los días, o disponer las compañías de plomo sobre una mesa rococó. Dura carga es el rey, Basileus o Kuning, capitán o sobornador, conteniendo con César o Kaiser mediante fuego de oro o fuego de cañón, bañar en el río tibio de la música el alma cansada de espiar. Es natural, y la tristeza el rey así, el Oleté, en Lokias o en Sanssouci, larva llorosa para encapsular, que el dolor en seda es menos ruin. Por eso siempre al atardecer tañe en Lokias, en Sanssouci, la misteriosa flauta real, bajo la luna pura y cruel, entre la zozobra del vivir y la su lágrima, el Oleté. Aquel que no horizonte dúas veces enxergou o cometa, viveu moito. Non anticipes o teu propio luito, nen o cabo te laies, se esmoreces. Eleva o ceo as máis rendidas preces, pois o río cruzaste a pé en xoito e estás na outra ribeira. En fin, no intuito do sentido da viaxen, que xa esqueces. En breve, findarán os pasos teus. O corazón descansará de Deus na man, non sei se a esquerda ou a dereita. Deus é ambidextro, tú sosegarás, saberás tudo, ou nada saberás. En todo caso, a solución perfeita.
Calquer lugar é bon para morrer. Non se distingue o home da muller. A morte é neutra, das Tod en alemán. Género e sexo non sempre van da man. Pois unha cousa é a anatomía e outra a gramática. Falaz dicotomía. Non vexo a morte feminista ser. Calquer lugar é bon para morrer. Donas do tempo pasado ou do actual. A morte a todas trátavos igual que aos cabaleiros. Violenta a historia o di. Moitas mulleres morreron así. En Rouen foi Joana d'Arco queimada, Antoinette en París guillotinada, en Chapacuidi yo foi perecer. Calquer lugar é bon para morrer. Eis unha flor para o lume e o mar, a praza, o paso ou calquer lugar, onde a muller teña o seu pasamento. Érgase a rosa sobre o movimento. Nesta materia non é discriminada. Inés, ferida. Mariana, agarrotada. Mary Jo, sulagada. Jean, arder. Calquer lugar é bon para morrer. Enfeitamos a nosa miseria con brocados. Altos tacóns non erguen ninguén ao paraíso. Eva e Adán gozáronse nus, ó meu Señor. Adeus, vós chorades, eu parto. Que é reinar se reinar é perder o que un ama? O rei, o condestável, un Borbón, un Colonna. Figura somos dunha comedia italiana. Colombina e Pierrot de madeira tallados. Monicreques regidos por fíos invisíveis que maneja unha man de imposível goberno. Alén de vós, de min, do cardeal, do príncipe, man, do único rei que non chora e que reina. Un cabelo de anxo pendurado do ceo, se non é a espada de Damocles é a dival para o espírito. Ximio equilibrista que nel agareado pode arrandear sobre a terra e crer que é a araña dun fío tirado do seu propio miolo, cordón umbilical que o vencella o seu niño que está no azul. Mais non sabemos que o norte, que o sul, o cénite e o nadir, a vida e a morte, a terra e o ceo. Cal é o metro que leva ao paraíso e que aeronave nos conduce ao inferno? Sea Balón na illa das Mazás. Eu quero ir a Balón e dormir esperándote todo o tempo preciso para que me ofrezas algunha noite a fruto que me negas agora. Recuperada a túa alma de fada, hasme de tratar con magnanimidade e dormirás comigo sobre a maceira paradisíaca, de en medo á represión de invejosas potencias ou cimosos poderes. Será un soño gentil, sen mágoa, sen remorsos, un soño como a vida, como a morte. Por eso eu quero ir a Balón, a illa das fadas e das mazás. Praza Bella, mariñeira, cada baixo unha taberna. Nos balcóns de pau azul sécanse ao vento e ao sol as roupas dos mariñeiros, brancas de río e xabrón. Do parque chegan cornetas, e no pasi o peixe fresco que atraou nas curuxeiras. Nas sellas levan a fonte as mulleres dos boteiros, nais de lerchas e rillotes. Ben perto está o mar de alí, e o tranvía é unha buceta, leme teso, e vir, e vir. Empurroume contra a parede. Señores, ben poden comprender que non debo darlles detalles da súa conduta e a miña reacción. Por favor, non quero contarlles unha historia licenciosa, nen merezo ser menosprezada, porque a embriaguez me dominase. A felicidade daquel intre non lle la podo descrever. Nunca sentira o que sentín entón, nen ía sentilo depois. Moitos anos xa transcorreron, moitos anos hai que non vexo aquel que foi uno comigo, aquela noite clara como o día. Nunca máis sentín a embriaguez e o enlevo que me perspasou aquela noite. Señores, teñan caridade ao xulgarme no meu pracer e a miña dor. Na China,
Na China nacen 26 nenos por minuto. Radiacións de amarelo en ondas incesantes. Estenderánse pola pele do mundo. Xixa esta prata, cobre ou ónix, metais, en fin, ou pedras. Menos fortes que o ouro. Como padrón de cambio, a cantidade impón a cualidade. Un tempo en que o poder de masa é decisivo. Agora non é raro o bon. O raro é vergoñoso. E prata, cobre ou ónix serán en breve formas patolóxicas de cor da pele. Consulte o dermatólogo quen non asimilase o ouro padrón. Toda pele mínimamente sá ten que ter recollido as radiacións do Oriente provenientes da China, onde, segundo seguras estatísticas, nacen 26 nenos por minuto. Moitos millóns de poros irradiando cromosomas ou xenes, esporos ou efluvios aurífonos abondan para se produza a necesaria mutación da epiderme discrepante e a feliz unidade se reduzan a non rendíveis e perturbadoras diverxentes pigmentacións da pele. Os insensíveis ás obrigas ondas serán corpo a extinguir no lazareto. Pele amarela, oblicuos ollos, liso cabelo negro, en toda parte triunfarán. Exércitos inúmeros de engrasados meniños, ademais xeitosísimas da cor do sol, invadirán o mundo e imporán a súa grasa sobre toda a epiderme, mediante a mestizaxe, o enxerto, a cirurxía, o estofado, o verniz. De un xeito ou outro, senón nas transazóns mercantis, na xenética o padrón ouro triunfará a final. Reticencias, 1986-1989. Helena regresa a Esparta. Estes son os pórticos, estas as aras. Erguese a neve coroando os penedos. Aquí esvaran os cisnes entre os vímeos. Beleza vencedora, acóllenme os lugares como se non tornase profanada por beizos estranxeiros. Agora xa do tempo engolirá Troya e os 10 anos adúlteros. Purificada polo esquecimento, menon pesa o corazón. As vaguas de Écuba, a lanza de Heitor, o trono de Príamo, o leito de Paris, afundiránse na noite da morte. Segura, calco con pé de marbre, o pazo natal. Verdadeiro poeta foi. Non escribeu para os poetas. Cantou para os homens. Aqueles monstruosamente deshumanos non o admitiron nos seus coros, porque desentoaba a súa clara voz da balburdia a maoenta, que eles oscuramente articulaban. Os seus colegas o seu nome apagaron no escalafón que ditan profesionalmente. El non estaba sindicado. Os homes que o escuitaron e creron escuitarse tamén non coñeceron o seu nome. Naturalmente, o nome del, excomulgado, anónimo viviu, morreu. Xa somente eu o lembro, poeta verdadeiro. Ve, do niño dos anxos unha pena achei, perdida nun bater de asas. Prendina no meu peito como un broche e ando con ese enfeite pola terra. As xentes que me ven óianme crendo que familiar do ceo son. Algo como sacristán de un convento de querubes ou potestades. Criaturas son de lama. A miña fronte nunca a abóbada azul quebrou,
No entanto, do Edén na vertical un día estiven. Tal é a graza. Outros, de unha fibela non dispoñen para prender no peito un don divino. Ouribes fun, non todos son ouribes, moitos penas acharon. Se non saben o broche fabricar, levas o vento. Fuches unha mociña chama viva, que se queimou no fume da cotío, como Brunlinda rodeou tumbalo, de herdados, fogos, linguas e outro espírito. Pura no teu castelo solidario, ollaches o ceo e enxaguaches o abismo, veados os retratos familiares, as cartas en abrir pechos os libros, como unha nube, pois como unha brétema, como un anxo ou como un asubío. Chegou a ti o segredo, unha aza branca, outra moura, dixéchelle ben vido. Da montaña en que fago o meu xexún, ti mostrasme os reinos da terra. Como o meu corpo está limpo e eu nu, non me tenta o poder que me ofereces. Señorearme abóndame, pois quen de ti recebe a investidura é escravo dos mesmos que obedece. Só rei de ningures, terei poder en toda a parte. Unha alegría de tamaño mediano cruza perante min e sigua polas rúas, algún ben me fará, aínda que non a alcance. Unha ollada tal vez, unha faísca caída dunha estrela, un sorriso. Unha pinga de orballo, desprendida do cálice dunha rosa, unha ollada de esguella, un sorriso descamiñado que ían dirixidos a un neno que impulsaba o seu triciclo no parque que calzamos, a un mozo que envolvía no armiño do silencio da súa admirazón na praza en que surximos, perdoa entre a multitude, o seu cabelo loiro, o seu vestido verde, e regreso sen ela, somente acompañado de unha tristeza de tamaño mediano que ocupa o oco que deixou a ausencia da alegría que seguín e perdín. Non sei se matei. Estive na trincheira, non vin o meu nemigo. Disparei. Non sei se matei. Fun ferido, mas non sei se matei. Dou pa cega, non teño outro ollo que o ollo do meu fusil. Se cadra o ten visto o meu nemigo. Olladas de fogo cruzanse entre os dous, eu e o meu nemigo. Fun ferido, non sei se matei. Administrar o capital do noso destino é unha forma de viver. Querer trocar a moeda do noso destino é unha forma de morrer. Aquilo é propio de ti. Isto de min. Vive pois Fénix a tua vida mentras eu morro a miña morte. Hai un alén que se chama autenticidade, onde, se cadra, a túa vida e a miña morte converxirán como paralelas no infinito. Para vos a verdade, para min a beleza. Para vos o concepto e para min as verbas. Quen aínda sabe como son as cousas? Eu a canción levo como flor na boca, guerreiros fremosos, arcanxos do certo que as brancas espadas cravades no ceo. Cara a Deus vivides, como en Deus eu vivo. Vos interrogades mentres eu admiro. Do mundo enigmático queres o segredo. Eu canto, pueril, o que non comprendo. Parque, Lugo. Nesta hora de cedo, un mendigo dormido nun banco, o guarda, o sol e eu estamos sós. No tanque, as brancas aves que tanto amou Rubén Darío, dous feitos con xiz, escreven na auga clara: 2, 2, 2. Todo o lume do sol non pode derreter a plumaxe de neve. Cheias de doces chíos, as árbores son as gaiolas voluntarias da paxariada ceibe. Abaixo vai o Miño, presidente da Unión de Ríos da Terra. A paisaxe galega destacou dúas ringleiras de ameneiros para cubrirlle a carreira. As torres da catedral
lamentando que se non deteña, réndenlle desde lonxe a homenaxe do seu sorriso de pedra. Lugo, en lembranza do seu paso, feiralle un peite de honor, a ponte, para peitear as súas barbas crechas. Anxo de terra de cobarde arxila, que co teu pó quere rubir o ceo. Entre o verde e o azul faz o teu niño. Da nube e do piñeiro pendurado, arrandeado entre o que foxe e dura. O teu xugo, xunguir a Deus tencionas. Deus, traducido a túa lingua de area. Polo doce camiño do que morre, procuras o relanzo do non nado. O ceo mineral friaxe ponche. A chegar, soler miño o teu triunfo, cando os ollos de Deus a vagoa embace. É forte contra Deus, sexa o teu nome. Israel é o divino mensaxeiro que irá rendido pola carne túa, e caerá o seu ceo coa túa terra. Esperemos contra toda a esperanza. Esta frase, que ten xa unha ilustre prosapia, pode servir de lema aos galegos. Hai que esperar contra toda esperanza, porque mentras non decidamos suicidarnos como pobo, temos que confiar na posibilidade de rectificar a historia. E a historia, por suposto, ten que ser rectificada. Palabras de don Ricardo Carballo Calero, recollidas no libro Voz e Silencio, escrito por Francisco Salinas, Portugal.